10 persoas, 10 lugares, 10 historias, 2 camiños. O da vida e o da prata, dende a Canda a Santiago de Compostela. A min gustábame moito estar no albergue, porque doume pois alegría de ir traballar ali, porque eu iba contenta. Gustábame falar ca xente, que te relacionabas con xente de todos os países, de Corea, China, de Australia, de Canadá, de México, Buenos Aires, de todos os sitios. Eu creo que cos peregrinos que estaban contentos comigo, porque había moitas persoas que me mandaban mensajes ou volvían outro ano, e onde está Carmen? E logo despois a señora que quedou no meu sitio preguntábanlle moitísimo. Carmen agora xa non está. Ui, que lástima. E eu, pois dille que cando queiran que me poden vir ver ali enfrente. Acórdome un profesor estaba en Estados Unidos dando clases nun colegio viña todos os anos co colegio ese, cada ano traía a promoción que lle correspondía cada ano, e a min xa me conocía e dime: Carmen, donde andas? Era moi simpático. Agora xa hai anos que non o vexo. Eu quedei viúda en plena pandemia, que foi cando estábamos no confinamento, que non me deixaron salir da casa nin pa nada. Meu marido meteron-no no panteón sin nada, nin velar se pudo ir. E non poderme despedir del foi tremendo. Foi tremendo porque ti quedaste sola, levárono sola, levárono eu quedarme sola aí. Non podes facer nada. E logo despois, estar aislada, porque nin podían vir os netos, nin podían vir os fillos, e así sola. Os primeiros 2 meses, 3, pois levaba mellor que agora. En cambio agora, estou-me aplanando. Sí, estou-me aplanando porque me levanto da cama e digo: ai, Dios, outro día sola. É como se te puñeran do dereito e volverte do revés, todo. Porque eu nunca o poden imaginar así, nunca. Nunca poden imaginar que isto chegara a ser desta maneira. E iso é algo que che queda aí e non o das sacado. Non o das sacado. Estamos peor do que estábamos en principio. Eu penso que a xente nova ten dereito a divertirse, pero dentro duns límites. Ou é tan importante unha festa? Douselle todo o que se pudo aos fillos. Todo, o máximo. E non nos pasaríamos un pouco. Resignarse. É o único que che queda. Non sei, se crees en algo, se eres católico ou crees, pedir por el. E se non crees, pois resignarse. Non che queda outra, porque inda que te poñes a chorar, inda que te poñes como te poñes, non se che vai a solucionar nada. Eso acabouse. Non crees? Pois, éche así. O que sintes é unha impotencia tremenda, porque non podes facer nada. É como a min pasaríalle moitísima xente,
porque foi moita xente que morreu. E non só do coronavirus, senón de moitas cousas que non lle deron importancia, e a xente morre, e segue morrendo. Carmen, cando rematamos esta entrevista, o primeiro que fixen foi pedirche perdón. Volvo a facer. Perdón. Quedan moitos meses duros, pero tamén quedan moitas festas entre eses meses. Espero que esta entrevista chegue a todos os recunchos e que o teu sufrimento e resignación vayan para nos facer pensar, porque se de algo estou seguro é de que Galicia é festeira, pero antes de festeira é xenerosa. Chega o momento de o volver demostrar. Quéroche ben, Carmen. Deica logo.